de silencio polas víctimas de Gaza, polo que está ocorrindo en esa zona, en esa franja, e máis polas víctimas de máis conflictos que hai no mundo. Entón, debemos de guardar un minuto de silencio, estamos facendo moitos concellos e nós non vamos a ser menos, desde logo. Vámonos a poñer en pé e que lle costa. Da ordenanza reguladora do réxime interior do punto de protección á infancia o PAI de Uribe. Vamos a todo o ordenamento ou... Tengo a palabra por todo o que me diga. Vale, o sea, eu sigo sin entender moi ben que traian propostas aquí a aprobar e que non fagan unha mínima exposición do asunto, que se limite a contestar as nosas alegacións. Parece que non teñen propostas, pero bueno. En todo caso, primeira queixa, que nos trae xa un regulamento xa feito para darnos ao visto bo ou non, e que non intentaran, cando menos, pasarnos un borrador antes e que nos pediran pois achegas ou a nosa opinión ao respecto. Sería moito máis democrático e intento constructivo, porque nos agora vemos problemas a este regulamento de réxime interno, tamén algunhas ao ordenamento que faremos despois, e, polo tanto, simplemente nos vai quedar máis remedio que presentar alegacións, ralentizando despois o proceso de aprobación, cando teria sido moi doado iniciar un diálogo coas diferentes forzas que temos aquí en representación, se quixeran de verdade un consenso. Si non les importa, porque non les importa, entón non pasa nada. Vou facer unha serie de consideracións ao respecto do contido. Vou a ir por orden de articulado, non que sexan unhas máis importantes que outras, ordenos así xa directamente. O primeiro é a respecto do horario e do calendario. Moitos dos pais o que teñen é, efectivamente, un mes no que os nenos non teñen que ir ao centro, que teñen que estar necesariamente cos pais, pero non se marca que teñen necesariamente o mes de agosto. É dicir, se os pais teñen vacacións en xullo, ou en xuño, ou en calquera outro mes do ano, poden coller. Se nos marcamos que o mes de agosto é necesariamente o mes que pecha o centro, pois que se pode solucionar para que teñan vacacións as persoas que van a traballar aí e que podan ter aberto todo o ano e ainda así poñan vacacións nese e noutros meses, garantiríamos unha atención moito mellor para as nenas que van a estar aí, por exemplo. En cambio, se os obligamos a que ten que ser o mes de agosto que pecha, que fan os pais que non teñen vacacións no mes de agosto, por exemplo? Entón, sería moito máis fácil e é fácil ordenar ao persoal para que poda coller vacacións separadamente, ou país que teñen somente unha quincena de vacacións, 15 días que poden ser en agosto e en outros días. Entón, ordenar de alguna forma o persoal para que non sexa necesariamente que teñen que pechar en agosto e que así os pais poderan conciliar mellor a vida laboral coa familiar. Despois, no artigo 6, falan de que o pai vai ter un proxecto educativo propio, pero non sabemos cal é ese proxecto educativo. Sería tamén oportuno que nos lo fixeran chegar. Non sei se é preciso que sea robado en pleno, entendo que non,
pero ainda así, de coñecemento do mesmo e cal é o que estamos aprobando, o que decimos que vamos a aprobar, sería interesante saber. Despois, a outra consideración é a respecto do sistema de admisión. Ainda que partimos e compartimos a idea de que a prioridade teña que ser para os nenos e nenas de Rois, obviamente, o que non nos parece de recibo é que aqueles nenos que non sexan do Concello e que nun momento dado teñan acceso ao centro, despois podan verse desplazados e non ter ningún tipo de seguridade de que en anos vindeiros van a poder ter un non esa praza. Porque por calquera momento é algo de inseguridade. É dicir, eu este ano entro, vale, vivo cerca, tal, pero ano que ven, pues non sei, vou ter que estar esperando para saber se vou ter praza ou non, e que fago mentres? Pido praza no outro centro á espera de, ou non pido, e cando me digan que non podo ir levar o neno ou nena, atopo como que xa pasou o prazo de reserva no outro ano, no outro centro, quero decir, isto vai ser unha complicación para aqueles nenos e nenas que quedando plazas libres, porque eu sí comparto que a prioridade ten que ser para os nenos e nenas de Rois, pero unha vez que lle damos acceso porque quedan plazas libres, o que non me de recibo é que nos anos seguintes, nos cursos seguintes, se expoñan a posibilidade de quedar fora. Porque haxa outro neno que entendo que ten que ter prioridade, pero, en fin, aí iso parece un pouco injusto. E que é un pouco tamén de indefensión para os nenos que podan entrar aí. Xa despois do punto de vista técnico, aquí fai referencia no apartado 2 a un suposto apartado A que non existe. Digo porque cando se di que as prioridades do apartado 2 se dan en conta os requisitos do apartado A do artigo 7, non existe o apartado A. Entendo que se refire ao punto 1 e que por cambio de numeración non está, pero hai ese erro de que vamos correxilo e aclararlo, vale? O mesmo no punto 3, volver a referirse ao apartado A do artigo 7 e que non hai ese tal apartado. Despois está a cuestión, deixame pasar articulado, se xa vamos vendo do tema, hai un artigo que entendo que tamén é resultado de coller isto como modelo, a ver se non atopo, no que fai referencia ao pagamento da cuota por asistencia educativa, cousa que non se fai referencia en ningún... Non, eso é no orzamento, na outra metade. Vale, pois en principio o fundamental serían estas cuestións, sobre todo ao tema do fechamento, ao tema do sistema de acceso e, por último, o tema da descripción das plazas. Tampouco nos cadra moito que se teña que facer unha descripción tan pormenorizada nun réxime de regulación, o sea, é un regulamento de réxime interno, non é unha RPT, nin é a fórmula ou a base, salvo que ustedes pretendan que sexa así, para contratar as persoas que van a ocupar estes postos. Entón, están xa predefinindo unha ratio para o alumnado, están xa predefinindo cantas persoas van ter que traballar aí e cales van a ser as súas funcións a través dun réxime de regulamento interno, que entendo que non é o lugar acollido para facer iso, salvo que efectivamente teñan apuro por ter unha base na que poder sacar a concurso isto, que xa dixeron en plenos anteriores, non sei se o manteñen, tamén estaría ben que nos dixeran que vai ser isto unha externalización, que non vai ser con persoal propio do Concello, non? Sí, vale. Entón, claro, xa agora mesmo neste réxime cantas plazas son e cales son as súas características, en algunhas notas non se meten moito, entón quedase un pouco extraño e tamén sería máis normal que iso fora obxecto dunha RPT separada, tamén en parte obxecto de negociación colectiva e demais. Isto é un tema que se entenderá que apoia o concurso, vamos, Pues entonces, o negociación colectiva, nos si contratamos algo, pues lógicamente a mesa terá que... Están xa marcando un mínimo aí que quedaría fixado nun regulamento interno. Sacamos o concurso con esas normas, entonces a empresa que veña a concursar ten que concursar baixo unhas normas, lógicamente. É como você fala de si horario no verano que un que colla vacacións en outro mes, que hai xente que non pode ir en julio ni en agosto, porque non pode. Entonces, bueno, pues ten que mirar, claro, tamén se traballan, si traballan de noite, pues tamén teñen un problema. É dicir, as casuísticas todas son complicadas. Aquí nos ceñímonos un pouco a escola infantil que temos,
que temos en as ademais. Entón, digamos que facemos o Pero é mismo. diferente en algo que xa ten carácter colectivo que isto que é fundamentalmente asistencial. Entón, cando é fundamentalmente asistencial, hai moitos outros pais, mesmo da Xunta, que teñen un horario continuado, que non pechan un mes despois de todo. O que obrigan é a que os nenos haxa un mes que non teñan que estar nun centro. Tamén por a cuestión de exigir que haxa un mínimo de rutina de vacacións cos pais, de convivencia familiar. Pero non necesariamente non me Pero sabes. este todo fixado, con todas as casuísticas collen, Bueno. miralo a mellor forma. Ahora, se eu traballo de noite, teño un tema tamén complicado, porque depois queda moi independente con ele, ou con nena, vamos. É máis complicado. De todas as casuísticas non van coller aquí. O que se trata é de servir o interés general, que despois non é para todo. Pois claro que non é nin tampouco pasar por diante da escola infantil e ter que levar o neno a outro sitio, vivindo a 300 metros da escola infantil. Tamén é complicado explicarlo, e non se entende, porque a veces a xente di que sí, non o entende. E digamos que unhas normas que viñeron preconcebidas de vir de 300 metros, pasar por diante da guardería da escola infantil e ter que levar a kilómetros. É algo duro, Entón, os nenos que están escolarizados prefiren dar máis meses que non lles van a botar despois os pais ou nais, non? E sacrificar o interés do menor que xa está escolarizado ao futuro do outro que se pode escolarizar aí. Parece unha opción que non comparto. Xa digo, eu non comparto tampouco estas cousas, pero digamos que sempre a dole non fai. Ahora, outra garrafal de persoas que están aí pasan por diante e tenlo no outro sitio, porque é unha normativa, digamos que son normas que hai que cumplir, sí, pero bueno, eu tampouco son moi partícipe deso, nin estou de acordo. Xo dixen sempre, é máis firmei iso porque non tiña máis remedio porque é moi difícil, pero ten moitos prejuicios para xo. Eu xa digo, xo dixen ben claro, e sigo repetido. E hoxe, a unha persona que foi unha entrevista con ela, por eso me dan a colación isto, pues tamén se me queixaba do mismo, non? Que sendo ao lado, que tiña que ir a outro sitio. E que a veces ao mellor non nin en ese sitio ten que ir a outro lado. É moi complejo, Pero a cuestión que pode estar no ese do cheo e a donde nos levamos. Claro, é que é moi fácil. E o problema é a falta de plazas, entón, se non chegan máis plazas, para que dotar máis. Bueno, non, pero a non falta de plazas... decir que son os nenos de concello, e se quedan plazas libres, vas a ocupalas, pero ao ano seguinte, eses que veñan de fora... Aquí decimos que son a prioridade, por exemplo, os hermanos con menos, os irmáns que teñen un neno ali, un hermano... Sempre que sexan do concello. Claro, non, pero tamén son despois pais empadronados no concello ou que traballen no concello. Claro, eso non se importa que non estén empadronados aquí. No, pero quero dicir que traballe tamén, non, pero que sí. O que traballa aquí, pois lógicamente, traballa no concello, pois tamén pode traerlo aquí, porque é normal que pero o profesor... Pero eso pode ser con outra xente dos concellos que tamén traballan no concello sin ser traballadores do concello e estar na mesma circunstancia. Claro, xa digo, pero bueno, que son cousas que hai que poñer isto en algún sitio de poñer o límite, que todo non vai ser para todos, non, pero bueno, realmente é unha cousa moi boa. O que hai que felicitarse é por conseguir o pai, por ver que vai haber un gran número de beneficiarios e beneficiarias, e que é interés general. Eso é importante. Que é o que queda. Pero bueno, está ben que tamén sea flexible, non? Non é flexible. Veñamos todos a vontade. Depois temos, hai moitas casuísticas aquí que non se cubren, igual que hai plazas que non se cubren. Creemos que é unha boa base reguladora, o reglamento é esta ordenanza, e que, bueno, que calquer cousa que sea miserable, sí que non encarado. Vai debatir. Nos hai moitos puntos que tocou xa a Begoña de Bénega, obviamente. A noso calendario horario parece-nos moi pouco conciliador, a verdad. Quero dicir, xa non é só o mes de agosto pechado, que o horario sea de 8 a 3:30, eso a mí non son nada, pero conciliador non me parece. É dicir, non creo que facilite este horario a conciliación. Si traballas no concello, que entras ás 8:30 e sales ás 3, igual sí, pero se non, é dicir, quen ten este horario? É que nadie. Nin traballando a turnos, é dicir, non dan, os que salan ás 2, sí, pero é que non dan metidos nenos antes das... A que hora media? Bueno, sempre hai... É complicado. Nos aquí fixemos ainda feito unha encuesta para madrugadores, había 2 persoas que poñían aí, me parece, entonces de todos os centros de niños que hai, había 2 aquí e 2 no sitio, 3, 4. Que pasa? Que hai moitos pais ou nais que unha vez que teñen nenos, que o recollen e ven a cantidad de eles, bueno. É dicir, todavía é outra cosa que se plantea o problema.
Entón hai que darlle outra volta para eso. Vamos primeiro a arrancar así, que é importante, Sí, bueno, e despois miraremos en base a que, vendo se hai necesidades, cambiaremos e ampliaremos. Non podemos poñer ahora porque non sabemos exactamente o que vai ocurrir. E vamos ir apretando os tornillos como é debido para que quede a cousa como é debido, pero vamos a Pero, por empezar exemplo, e botar a andar. Eu creo que é unha cousa moi importante. o do mes de agosto pechado, que tamén está na licitación, que creo tamén que é unha cuestión do financiamento, seguramente, veremoslo despois, porque hai unha subvención da Xunta Sí. que é de setembro a xullo e que non mete agosto. Sí, E porque entón o que que non pasa cubriría. na escola infantil. E entón non sei se é por eso que o mes de agosto pechado, pero ainda así, a mí quero dicir que peche todo o mes de agosto, unha cousa é o que dixo Begoña, que os nenos collan un mes de vacacións, pero que poda ser en febreiro, en marzo ou en noviembre, según as vacacións que teñan a nai e o pai, ou o tutor legal, pero non agosto. É que igual non tes nin a vos, nin nadie que se Pero que ocupe tamén do... paramos en agosto. Quero dicir, Pero que estamos parando en agosto. É que digamos que o que non vamos é poñer un agravio de unha a outra. Nin unha comparativa, nin unha. O que intentamos é, digamos, ser lineales tanto no lado como no outro. É o que non estamos a facer. Despois, en canto aos servicios, a atención educativa, xa comentou Begoña, o tema da cociña a mí non me queda claro. De feito, tuve no que ir a mirar ao da licitación, porque fálase nese artigo de que vai alimentos cociñados no propio centro, pero despois, donde fan a relación de personal, casi exhaustiva, que fixeron, non aparece cociña. Porque hai outras estandarizacións diferentes. Claro, entonces tampouco entendo, porque realmente nos servicios está e con relación normativa referente a todo o persoal, capítulo 3. Pois se aparece a relación de todo o persoal, debería aparecer cociña. Si se van a cociñar alimentos no centro. Entonces, faltaría. E despois ¿Cómo nada. resuelven eso? ¿Eh? ¿Cómo resuelven eso? Non sei se había un fallo, non sei. Non sei. Pero non aparece. Non aparece. Pero en principio vais a ocupar a esa persona de... Artigo 14 creo que Sí, era. a cociña tamén se vai ocupar. Que poides incluir no regulamento, entón. Vais a modificar ese regulamento en algunas cousas. A ver, como está o concurso en vigor, vai un pouco en función da empresa adjudicataria, non? Entonces, en función do que nos ofrece a empresa adjudicataria do concurso, despois da aprobación definitiva, envidarás as tales funcións. En que sentido dis? Que a mellor o servicio de cociña pode ser externo? Claro, externo no Sí, sentido de... porque está previsto, quero dicir, si é certo que na licitación do está previsto. Concello é que sea... Que non se cociña ni que ali. No, sí, a idea do Concello é que se cociña ali. De feito, na obra, no proxecto, xa estaba contemplado a Pero cociña. si non hai unha empresa que ofrece ese Que servicio, ofrece o catering, por exemplo, que veña a cociña preparada, non? e Pois, que ali só se quente. Claro. Por eso non aparece, pero en caso de que se nas funcións, pero en caso que se quiso oferta a empresa, sí que se incluirá eso. claro, Sí. ou incluso a persona que faga esa persona de servicios múltiples ou auxiliar ou demais, que faga funcións de cociña e máis ao mesmo tempo de... O que lle chamas ti personas de... Bueno, que Sí, chamades aquí é personal unha de figura apoio. que non pongo a mí. Esa persona de apoio. O personal de apoio tamén pode No, chegar a pero facer esas personal de funcións. apoio... Home, eu entendería polo apoio educativo. Claro, Para Tamén persoas con eu entendido necesidades. por aí tamén. Por o rango de alumnos, de nenos que pode haber, son 2 educadores, que son os que están definidos Son para... 2 que uno, educadores bueno, cada como vez función e de despois efectivamente personal de apoio. unha persona de apoio, Claro. pero non para a cociña, de Pode apoio ser, a pode esos ser, dos. no, pode ser de... Tamén se pode para a cociña, encargar. sí. Pode esa persona de apoio fará funcións de, bueno, en teoría, fará funcións de cociña, bueno, en caso que sexa, entrega e recibo de nenos solamente, non funcións educativas, pero si entrega a los nenos a recollelos, pues, nas horas, digamos, punta, non, de entrega dos nenos, pode botar na man. No caso de que sea cociña, o cociñeiro. Vale, Digamos que sí, esa persona de apoio sí. fará funcións Ya que te globais de cociña máis o que, digamos, están nas bases. E se hubiera menos con necesidades especiais? Eso xa é cuestión dos educadores.
De feito, tamén no artigo do de cociña tamén se abre a posibilidade de que as familias podan traer Eso sí, sí. Claro, Sí, Bueno, os claro, alimentos, sí, non? sí. Non os alimentos claro, elaborados. que se Podría ser máis cómodo que se ajuste, claro, mellor para... Bueno, sobre todo se teñen certas intolerancias. ¿no? Claro, Bueno, aí se a mellor trae trae está controlado. a comida, Sí, sí, porque no, además, coño, por aquí lo que no se sea, puede oye, hacer. pues mira, A declaración responsable, ¿no? Conforme Sí. caía todo. Claro, que siempre se Normas alimentarias. E, bueno, nós despois tamén temos dúbidas respecto aos recursos para o financiamento do servicio, pero falaremoslo no punto 2 da orden do día. Mira, isto do ratio de a relación adulto-cuidador será un máximo de 1 por 20, sendo un máximo 20, sin embargo hai 2 educadores. Eso por No, el ratio é un 10. non ve. Ah, vale, pero é unha errata, vale. vale. É un gazazo, que fa un 20, Sí. Pois en algún lado, Sí, artigo... Sí, sí, no 14, se afina o último párrafo, sí. Sí, porque me chamaba a atención, por eso... Vale, é un 10. Sí. No, a idea é que sempre teñen que estar sobre todo o tema de horarios da xornada, non? Que son 7 horas e media, non? Que se parte da xornada laboral. Pero nos pregos de adjudicación do servicio prevese hasta 8 horas. Co cal nos conseguimos pasar a xornada laboral. Entón, sempre teñen que estar no centro 2 persoas. É dicir, sempre un educador e máis a mellor para cubrir o personal de apoio. Non? Por exemplo, Por eso de todos. claro, por exemplo, imagínate, un educador vai estar sempre, ou 2 educadores vai estar sempre, a mellor para un descanso no medio, e despois seguir despois do personal de apoio para poder compaginar as horas. Non? son persoas, son menores e que poden Sí, quedar sí, sí, mal. no, claro, Pasa pasa mal, mal, pero pero hai que estar atentos, evidentemente. hai que non se poden deixar só, que... Bueno, pues nada, vamos a votar a aprobación. Nos abstemos, ¿no? Nós tamén nos abstemos. Bueno, pues vamos. Vale, pasamos entonces ao segundo punto, a aprobación ordenanza reguladora do precio público pola prestación do servicio de comedor do punto de atención á infancia de Risco. A palabra, por favor, de... Bueno, para comezar, o mesmo que decíamos antes, tería sido mellor se nos fixeran chapar un borrador e intentaran ter en consideración as nosas achegas ou propostas ao respecto antes de traernos o borrador o documento definitivo aquí para decir se nos gusta ou non nos gusta. Hai cuestións que nos dan moitas dúbidas e, bueno, buenas, ir enumerando tamén seguindo un pouco o articulado. A ver, no artigo 6 a respecto das bonificacións, igual empezou polo revés, porque igual era mellor empezar polo tema dos prezos en xeral. A ver, entendemos que se regula só o prezo do comedor, que todos temos que ir supoñendo, porque a información non se nos deu. Entón, regúlase só o prezo do comedor. Entón, partimos de que, efectivamente, tal como a Xunta anunciou, se mantén a educación gratuita de 1 a 3 e que aí non vai haber ningún tipo de pagamento polo que é a asistencia educativa. Vale. Entón, o único que se contempla aquí é o pagamento polo comedor, que tamén entendo que é voluntario ou opcional, que as familias poden optar por non utilizar ese servizo. Vale. Entón, nas bonificacións, claro, establece unha bonificación do 20% do pagamento por ser familia monoparental ou numerosa. A mí, o sea, parecenos ben que se paga ese desconto neses casos, pero eu consideramos máis acaído vinculado igualmente á renda. Polo feito de ser familia monoparental non quere decir que non teñas recursos necesariamente para atender o cuidado dos fillos. Eu podo ter un salario pois de 3.000, 4.000, 5.000 euros ao mes e ter un fillo e unha familia monoparental. Entón, iso implica, polo feito de ter un fillo e non estar fronte parella, que non teño capacidade para asumir o custo do comedor. A min dame dúbidas. E o mesmo era as familias numerosas. A priori,
algo a ver, pero sempre vinculado coa renda, baixo nosa consideración, porque senón tamén pode dar lugar a situacións injustas de que paguen menos polo servizo unha familia que ten máis capacidade económica que outra que ten menos. Despois, nas exencións, tamén nos chama a atención ou non entendemos por que se fai a exención atendendo a un salario de 7.500 euros anuais, que é pouco máis de 600 euros ao mes, que a exención total se faga só a partir do segundo fillo. Que a exención se faga só a partir do segundo fillo. É dicir, se eu teño 2 fillos, sí que se me exime, pero se pagan 7.500 euros ao ano e teño fillo no comedor, teño que pagar o comedor. Por que a partir só do segundo fillo? Bueno, porque se non, bueno, Eu entendo que deberá aplicarse a exención do comedor nunha cuestión de renda se gano menos de 7.500 euros, punto, sin consideración de se é ou non o segundo fillo que teño, sí? Porque implica unha falta de capacidade económica mensual para poder asumir ese pago. pero bueno, xa digo que estamos collendo temas da Xunta que están aí, que están para o que non lle interesa non collo o tema da Xunta. No, pero digo que porque se puxera o tema da Xunta, por exemplo, non aplicaría o sistema de prioridades que aplicou no anterior. Entón, non use o que lle interesa para cando lle interesa. Para o beneficio da xente. Vamos collendo que o que nos gusta collemos, o que non nos gusta despois é culpa de que o establece a Xunta. É que temos que coller o mellor de cada caso para levarlo á práctica, non? Vamos coller o peor. Despois, no artigo 8 fai referencia a este errato que decía eu antes, porque fai referencia de que os suxeitos non estarán obrigados ao pagamento da cota de atención educativa, que non é obxecto de regulación neste orzamento, nesta ordenanza. Entón, entendo por iso que é un erro, que se referiría a de comedor e que, obviamente, dado que os meses de vacacións non disfruto do comedor, pois non teria que pagalo, ou, se por aquel outro motivo, está fechado, non? O centro. E despois, a última das dúbidas tamén é respecto do anexo no que se establecen as cotas de pagamento, non? Tamén, atendendo o que decíamos antes, de que consideramos que están exentas, claro, baixo o meu punto de vista, deberían ser todas as persoas que ganan menos, xa non do IPREN, do salario mínimo interprofesional, que agora o IPREN, como non se axustou desde o ano... Claro, agora o salario mínimo está en 900, entón, tomar como referencia un salario de 600 euros mensuais me parece tal, e non hai obriga de tomar o IPREN como referencia. Podese tomar calquera outro tipo de indicador de renda. Entón, pero ainda así, collemos os 600 euros mensuais, vale? Obvio o do segundo fillo. Eu gano iso, e se me considera que estou exento, porque se marca cuotas hacia os 600 euros que teño que pagar 30 euros ao mes. Non, a mí non me cabe. É dicir, o que entendo é que deberán estar exentos até ese mínimo, até o IPREN, cando menos, se non ganas máis que o IPREN, estar exento do pagamento, as cuotas deberán empezar a partir de 600 euros mensuais. E até aí, a partir de aí, exentos. Ou hai unha persoa que gane 180 euros ao mes, o sea, 300 euros ao mes e que vai ter que pagar o comedor escolar. Non me parecería a saída. Necesita axuda, aquí se pode... Non volvamos outra vez a que se necesita axuda e a vida pedir favores ao Concello. Non é pedir favores. Ou si, non, si é pedir favores. He vido aquí a poner a miña vida tal, hai unhas tabuas de referencia e eu podo acollerme ou non a esas referencias e saber que tal. O que non teño que pedir, mira, é que gano solamente isto, se me puderan facer o favor de exhibirme. Ou está regulado ou non. É así. Entón, o considero que debería estar establecido aí. Parece que debemos a exención por unha cuestión de renda até ese nivel, non a partir do segundo fillo, sino do primeiro, punto, e entón, a partir de 600 euros, até 600 euros debería ser gratuito, cero, e a partir de aí, efectivamente, algo progresivo. É per capita, non é por fillo, non é un ingreso que perciban. Si, é dividido entre a unidade familiar, pero... Hace vostedes unha selección de 7.500 euros que se aplicará a partir do segundo fillo, e se calculas 7.500 euros son e que menos o IPREN. Entón é como unha incoherencia, o da exención do pago. Sabes, botas aquí na tábua. Na tábua tes do 100% do IPREN e tens que pagar 37,02, 40 pagos.
Pero se vas por aquí, e diste, eu non chego, vale, pois pongo o anterior 27 euros, pero se vas por aquí, a partir do segundo fillo, non pagarías. Entonces, é un pouco unha incoherencia. Cápita, non? 600 euros son 2.400 por familia. Se son unha familia de 4 niños. Non é unico. Entón, iso é peor. Se son 2.400 euros de ingreso, pagar 26 euros é que... Claro, se dice familiar, se está refiriendo No, a la familiar. claro. Bueno, O sea, é per cápita, é dicir, o salario mensual, iso é o que digo, o salario mensual, o todas as contas que tienes a familia tal, dividido entre os números da Non é o familia. mismo que toda a familia gane 700 euros por mes. É distinto, aí se xente, claro, que lógicamente, entonces, é o que lle digo, se non te axudas, seguramente terán as outras familias e estarán dando xa unha axuda. Pero é per cápita, espera, per cápita da unidade familiar. Claro. É dicir, entre os membros. É que dá a media de 600, entre os dous teñen que ganar, é dicir, como se os dous ganaran 600 pavos. non. Cada uno, entendo. 2.400 estos dous. Como 2.400? Porque son 4 fillos. Claro, que que ser un matrimonio. Contan tamén, claro. Non teñen que se preocupen Non é 600 por toda. Claro, sí, señor, aí está besando. Claro, entonces, a ver, está ben, o que pasa que se pode haber algún intentar, vamos a arrancar e vamos a ver onde, pero é que temos que botar a andar, canto antes mellor é favorecer a xente, iso é necesario, que despois se pode facer máis, porque intentamos facer máis, que é do que se trata. Incluso se hai, por exemplo, dúas familias que teñen os mesmos número de membros familiares, aí o que conta é a que menos ingresos ten, pois según a renta, sabes, pois entraría esa familia e non a outra, non? sempre que sean tres. Bueno, pero estamos... Claro, sempre que ou estean empadronados ou traballen en Rois. No, traballen en Rois, no, traballen no... O sea, Son no concello de Rois, pero entendo que no seas un municipal, eu tamén A ver, que traballan en Rois non parecía que no concello. Bueno, pues aclararlo, porque aí pon traballar no concello con mayúsculas. Si, pon concello con mayúscula, isto é claro. Entonces, Concello somos Bueno, todos. vamos, a ver, eu creo que é unha cosa... Estaba pensando que era por lo menos. bueno, pero todas as traballan no concello, que son vos non traballas no concello, non tedes un salario... Sí, que está, a ver, que se está bastante hai, pode haber algún error, pois ese é o que hai que corregir, pero xa mínimamente hai que ir a rosca fina para apretar ben. Non é rosca gorda que vai rápido, Mira, eso hai o da rosca gorda non tal, insisto, se intentara falar con nos antes, non habería nin mosca gorda, nin rosca fina, nin leches. Bueno, pues falando de... Claro, porque la ven aquí, non son detalliños, claro, date tamén para diante. Bueno, pues intenta negociarlo antes. Home, é que... A ver, Aquí ves que toma outra e xa está, no, tal vez son detalliños, claro, sí. Bueno, pero son detalliños que vamos a presentar alegacións, claro, que podrían estar corregidos de antes, vale? Tamén pensamos sempre no mesmo. Pensamos no Consello, que tal así, 600 euros, 600 todo da casa. Todo é igual, Non, non pensaba iso, non me recataba que contábamos nele. José Manuel controla Eu pensei que só contábamos adultos. Os teus rapaces van aquí a escola infantil. a ver, vamos entonces a votar. Sí, bueno. No, que Estamos a falar. A ver, nós daqui concretamente de isto tiñamos unhas dúbidas co BNG, pero nós sí que temos unha dúbida respecto a como se vai pagar. É dicir, como vamos a financiar o servicio concretamente. Entendo que se vai a pedir a axuda esa da Xunta a BS 420D. Entendo que a liña 1 máis a liña 2. Que máis? Porque iso non vai a chegar, non cubre os gastos. Nos nas con infantil tamén estamos pagando por centro de día. Xa, iso non sei. Claro, non chega. Nin o daqui. E teñen algunha estimación, porque aquí logo de ver a previsión dos custos de funcionamento, os ingresos previstos, procedentes de outras administracións e a estimación do usuario, que son datos que nos non temos,
claro, cal é a previsión? Bueno, a previsión é a da licitación, os 276.000... De momento non se sabe nada, porque non arranque, que non... Cando esté a licitación é cando realmente vamos a No saber o que primeiro ano de funcionamento sí que se saberá. Claro, e que ingresos tendes previsto? Porque sei que da... Claro, do comedor... Que vamos coller a non pagar. Non Terá que ser pagan sostenible. un tanto por menos, o sea, non pagan un total, non especifica por comedor, por atención, dan unha subvención, un tanto. Sí, porque en Rodeiro 20.278 euros. Que tendo en conta que temos que pagar 108.000 e que os casos son parecidos a Rodeiro e a Agolada, en Agolada 19.578 euros de axuda anual. Claro, eso é nada. Faltan 80.000 euros e un pouquinho máis. Pero bueno, a nos dan 100 e pico, a veces 100 e pico mil. En todos os anos e pico, ¿no? Sí. Eso de... Canto é 100 e pico? Canto é 100 e pico? Canto é o pico? 108.000, me parece. 108.000 e pico. Entón pagaríamos máis ou menos un ano. 60.000 euros cada ano. No, 55. Sí. En 2 anos. Hai que quitar os outros Hay 50.000. que ver con la función y tanto, supongo que no se sabe. Porque o servicio é gratuito. Sí. Que teñen aquí nun capítulo, artigo 28 do anterior ordenamento, excepcionalmente, sempre que as fontes de financiamento anterior non cubran o 100% dos custes, que podría ser o caso do funcionamento do servicio, poderán establecerse prezos públicos que deberán terse aprobados nas expuestos nas ordenanzas municipais. Nese caso, teria que vir aquí a aprobarlo, ou poden non establecer ustedes. No podemos nosotros establecer. Bueno, o goberno aí. Sí. No podemos. El gobierno local no puede. Eso vai enfocado, ¿no?, a tema de atención educativa adicional. Si fijamos como máximo... Excepcionalmente, sempre que as fontes de financiamento anterior non cubren o 100% do costo de funcionamento do servicio. Non especifica nada máis. Nós o que non podemos é cobrar por servicio educativo. A 7 horas e media ou 7 horas que estamos menos non podemos cobrar nada por eso. Pero si nos ampliamos o horario, os 9 horas, e algún neno quere estar 9 horas, esas horas adicionales sí que podríamos cobrar. Sí que se pode Pero cobrar. eso habría que fijarlo. Habría que traer un trabajo Porque fiscal y trabajar. si quisieras cobrar, quitaríamos a subvención. No. Porque non podemos cobrar os servicios educativos, porque a Xunta está financiada pola Xunta os servicios educativos desde... Son 0 a 3 anos. Sí, pero serán 2 cursos, non sei como está. Toda a clase educativa está universitaria. Non, eran 2 cursos que decir, tempo 2 anos, cando quitaran esa No. El cero a universidade. Esos son los servicios deficitarios, como a su fogar, que se queremos prestar los servicios siempre va a ser deficitario. Eso claro nos deixa cobrar. E na tábua aquí, cando puseche entre o 30%, é dicir, hai dúas tarifas de comedor que son iguales. Se o IPREN é ata 300 ou ata 450, son 17,45. Sí, porque estas son tarifas, tamén collemos as tarifas de asunto, as que cobra Consorcio. Sí, eso xa vino no decreto. Para homogeneizar con eles. Pero a maioría dos concellos, ata o 50, está a cero. Porque aparte teño os de Oute, Bueno, eso, claro, eso podemos saber se fixar en ordenanza fiscal. Ribeira, É discrecional, Cordoia, os concellos, somos nós así. Pero son esas cosas que no verano son da Xunta, non son particulares, non son municipales, están financiadas. Sí, son país, no é o mesmo sentido que van as sí, país. no mesmo. Bueno, eu creo que aquí... De feito, todos teñen a mesma tarifa, todos teñen a mesma tarifa, a mesma tábua. Hasta o ano pasado era obligatorio os que están financiados pola Xunta, sean escolas infantiles, que teñan as mesmas tarifas. A partir da subvención deste ano, sí que se dá libertad para os concellos, houve moitos concellos que protestaron, porque claro, sobre todo se compara con un comedor escolar. Entonces, na subvención deste ano dáse libertad a cada concello que fixe as súas ordenanzas. Pero, bueno, a idea que tenían as súas foi o que equipararon a escola infantil. A escola infantil que nos dices, non queremos crear, o sea, temos un espello, non queremos que a xente se mire un espello e diga, oiga, isto non son eu. Bueno, a ver, o servicio educativo son máis.
Bueno, pero debemos de... Pero si la diferencia vai ser absoluta. Que paguen menos no comedor, pois mellor. Pero a mí habría que pagar máis. Xa, Claro, Que ese é o problema. claro. Se vamos ao coste de servicio, a mí teñen que pagar, os de renta mensal teñen que pagar 130, 140. Cada día o doble do que... si é moi pouco, Xa, por exemplo, tamén hai rentas altas son... No, sí. Hai rentas altas que teñen preferencia nun sitio, nunha escola, e outro non entra con renta máis baixa. E teñen preferencia nos salarios elevados, que poden o mellor incluso costear outra persona. A él, amigos, de outra persona non pode. É a diferencia. A veces as injusticias existen, non? Pero bueno, eu teño os visto de medio, pero claro, como ven establecida, non queda máis remedio. a ver, susto non é, Pero bueno, é eso. porque si se lle moito máis esforzo as familias que teñen menos frente ás que teñen máis. Pero ben establecido, xa veio, que teño visto, agora vais Mercedes, xa vai tempo, xa fai anos viveu e dicía, jolín, ves dúas rentas enormes e outra persona que non, e digo, jolín, esta persona é que tiña necesidade mellor, porque ten incluso a veces a axudar na casa. Pero bueno, tiñan a posibilidade de ser máis xusto. No, pero bueno, non é a posibilidade de ser máis xustos, é que realmente... Como un impre máis alta, pois máis... Pero bueno, vamos, eu creo que o que tratamos é de igualar económicamente porque irá co servicio distinto, pero bueno, é moi parecido. Al final, o ideal é poder deixar ali a persona. Tampouco estamos falando de cousas. Non é un colegio de vida pública. É algo moi importante. O importante é que cuiden ben, que os tiñan ben ali vigilando e todo eso. Non, é máis importante para a conciliación. Claro, vamos, estar ali é o que queren. Porque hai moitos que chegan que teñen nada. Eso non falou comigo, ten un mes. Como pensan? E queren leválo en enero. Entón, claro, un ejemplo, son, por ejemplo, esta persona me decía a mí, eu quería meterlo en enero, estará, dixo, bueno, que sí, que vai estar en noviembre, máis ou menos. Eu para enero, claro, está falando un neno que vai a ter 4 meses. Claro, realmente, un neno de 4 meses está ali nunha cuniña, non? Mas claro, o importante é que vigilen por él, que teñan ben, que lle den o biberón ou o toque, que o cambien ben o que teñan limpio. Iso é moi bonito, é do que se trata. E unhas boas instalacións como hai, que xa que os invito cando sea para que veñan tamén a visitalas, é algo importante. Independentemente do bonito do feo. No, é importante o servicio, é que a xente teña o servicio, é manter o servicio. E a mí preocupa-me ahora especialmente o tema da financiación, porque estamos falando dun pai, non dunha galiñazo, que a mellor a idea do tempo a mellor invertir en infraestructuras melloradas e poder pasar a galiña azul para garantizar polo menos a financiación. Isto é unha subvención, pero a subvención pode chegar a un momento que se quite, que desaparezca. Que vamos a facer nese caso? Xa miraremos, cando chegue o caso. Ese é o problema. Claro, é o problema. Nos cando... Hai que ir vendo o bueno, a ver, eu veño do... Ti que farías? Eu que faría? Eu lucharía porque fora unha galiña azul o día de mañá. Eso é o que lucharía eu. É no que quero incidir. Eso é o que creo que non poderes perder o interés de conseguir eso. Eso é importante. Hai que mellorar as infraestructuras, porque con esas infraestructuras non cumpliría os requisitos. Pero creo que a ambición de ir por aí... Non se pode ter un medo a xente. Non estou metendo dinero a xente. Estou me dicindo vos... No, estou me dicindo vos porque sodes que nos vai gestionar. E temos que ser todos conscientes de todas estas cousas, estas circunstancias. É polo ben de... Pero aquí hai, a ver... Sin arrancar non se sabe. Sin arrancar. Claro. Bueno, meter calquera empresa, calquera negocio que queiras emprender, sabes que tens que tomar unha serie de decisións como profesional. Entón, isto tamén tens que cuestionar. Está ben que se faga, que non digo que non, se tira para adiante. Pero creo que a ambición Claro, antes de eso. poder mantelo no tempo. A idea é esa. En principio Vamos a empezar, para nós é unha novedade. Cando se abren os sobres? Porque eu mirei eso non me Íbamos a empezar en maio. Íbamos a ver en maio. No, maio no. Sí. O último pleno ainda, verdad que No, dixéramos nun pleno que se podíamos abríamos antes de acabar o curso. No, Patricia sabe. Depois xa se dixo en setembro. A ver, eu entendo, que os plazos son moi difíciles. No último pleno ti dixetes, te acordaste? Sí. Que
incluso dixeches ti, septiembre de 26-27. Claro, Entonces eu dixenlle a Ramón, no, dille aí que é 25-26. Bueno, é que o de poñer plazos, eu fai tempo que aprendí a non poñer. No, nós temos que ter horas axudas en É complicado. a votación. A ver, Abstención. abstención. Abstención.